Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Vidalina García Vilaverde é unha escritora que posúe unha alta sensibilidade e que nola traslada a coteo cos seus textos. No noso movimento cultural, nós, a xente do redor. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas correspóndelle a Vidalina e terei o prazer de poñer voz ao seu delicioso traballo literario que regálanos no número 18 da nosa revista. Quen salva unha vida, salva o mundo. Historia de tres irmáns humildes que ofrecen a súa vida en axudar. Lola Touza, coñecida como a nai, rexentaba a cantina da estación do tren de Ribadavia. Era a maior das tres irmáns, Lola, Amparo e Xulia Touza Domínguez. Tres mulleres valentes e resistentes que tamén rexían un quiosco. Foron consideradas como as Slinder galegas. Lola Touza, entre 1941 e 1945, decidiu axudar a máis de 500 xudeus, dunha morte segura, colaborando cunha rede clandestina de fuga de xudeus, sendo as máis importantes de Europa, que comezou no Pirineo por Girona e chegou ata Ribadavia. Aquí é donde comenzaba o labor trascendental das irmáns Touza, arriscando incluso as súas propias vidas, sendo o máis interesante e sorprendente que levaron o seu segredo á tumba. Non só lles proporcionaban alimentos, senón que os agochaban nas súas casas e lles facilitaban o paso a Portugal. Tiñan unha rede de xente que lles axudaba, dous taxistas, un chamado Xosé Rocha e o outro o Calatrava, un barqueiro chamado Ramón Estévez e un emigrante retornado Ricardo Pérez, o evanxelista, que facía de intérprete. Homenaxe ás irmáns Touza, as tres irmáns Touza galegas, que salvaron a máis de 500 xudeus da morte. Israel honras cun candelabro que un dos símbolos do xudaísmo. Reflexión. A historia permaneceu oculta ata 1964, cando un vello xudeu de Nova York quiso saber que fora das irmáns Touzas, que lles axudaran. Todo foi posible gracias a Antón Patiño, libreiro e escultor de Monforte de Lemos, que puido descubrir as irmáns Touzas. Grazas, Vidalina.